que usa o voceiro do Partido Popular, porque vostede fala de xerar as condicións necesarias. Os datos son elocuentes. Vostede pode usar o que mellor lle sirva para a súa maquillaxe, pero os datos son elocuentes. Hoxe, en 6 anos, hai 200.000 empregos menos en Galicia. Punto. O 30% dos asalariados é por debaixo dos 700 euros. Real, os datos, usados pola propia Consellería de Facenda. É dicir, aquí non hai mentira. De feito, vostede usa un argumento tamén empobrecido con respecto á tasa arope da pobreza, porque se vostede analiza ben os datos, dice que hai que ser máis pobre para ser considerado pobre, porque produciuse un empobrecemento xeralizado de toda a sociedade e, polo tanto, descende o umbral e, polo tanto, descende a soleira da pobreza e, entón, hai que ser máis pobre para ser considerado pobre. Se colle todos os datos de pobreza material, de exclusión social e os acompasa, pois verá que hai 316.000 fogares que viven nunha desas situacións de exclusión social e pobreza económica. 316.000 fogares galegos. Se esas son as condicións necesarias que crearon vostedes, pois fixerono ben, demoleron o estado de benestar ou de medio estar, que é onde estábamos. Por lo tanto, o seu discurso non se sostén. As políticas de emprego, cando nos orzamentos de Galicia se prácticamente eliminaron e reduciron os orzamentos dedicados a políticas activas de emprego e eliminaron totalmente a intermediación laboral pública. É dicir, non nos enganemos. Por lo tanto, nos entendemos que vostedes, lóxicamente, seguen co seu discurso de maquillaxe, pero os datos que están saindo día tras día, e yo dixemos, hoxe, hai un titular ben evidente, que só traballa un tercio da poboación en Galicia, e isto é unha situación perigosa para o futuro do sistema. Esa é unha situación perigosa. E é unha realidade incontestable. É dicir, e se dixo, hai máis cotizantes na Seguridade Social, argumento positivo, pero hai menos cantidade recaudada. Por que? Porque aí onde se destruiu emprego, creouse emprego de mala calidade, emprego precario, emprego temporal. E non pode dicir que non é certo que un tercio dos contratos que se asinan en Galicia nun mes, un tercio son inferiores a 7 días. Se iso, vostede chama crear empregos, moi ben, pero nos dicimos que son empregos de moi mala calidade, empregos precarios, empregos que nos converten en traballadores empobrecidos. E non esqueza vostede que cada ano estánse marchando do país entre 14.000 e 16.000 persoas, o que contribúe a que os seus datos que usa vostede, pois melloren, lóxicamente. Pero vostedes non considera que estas persoas teñen que marchar porque aquí non se crean as condicións de emprego ni as condicións necesarias para poder desenvolver unha vida digna en Galicia. E a xente emigra, vaise coa maleta por aí adiante a buscar oportunidades de traballo, oportunidades dunha vida mellor. E iso é outra realidade incontestable. Por tanto, nada máis agradecer o apoio de novo do PSDG e do BNG. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron. Continúa.